Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe, Os tres lobiños e o porquiño feroz, adaptación dun conto de Eugene Tribizas e Helen Osenbury, edición Secaré. Era unha vez tres fermosos lobiños de pel brandiña e rabos de peluxe que vivían coa súa nai. O primeiro era negro, o segundo gris e o terceiro branco. Un día a loba chamou os lobiños e díxolles: Filliños, hai un intre na vida que é importante sair a percorrer o mundo, viaxar e facerse unha casiña, sempre tendo coidado co porquiño feroz. Acouga, mamá, teremos coidado con el, dixeron os tres lobiños e saíron a ver mundo. Moi pronto atoparon un canguro empurrando un carretillo cheo de ladrillos vermellos e amarelos. Por favor, poderías darnos algún dos teus ladrillos? Preguntaron os tres lobiños. Pois claro, Dixo o canguro e deulles moitos ladrillos vermellos e amarelos. Daquela os lobiños fixéronse unha casa con eles. Xusto ao día seguinte, o porquiño feroz pasou polo camiño e viu a casa de ladrillos que fixeran os tres lobiños. Estes estaban xogando ao croquet no xardín. Cando viron o porquiño feroz, correron dentro da casa e pecharon a porta. O porquiño petou na porta e berrou: lobiños, lobiños, quero entrar. Non, Dixeron os lobiños. a nosa casa non podes entrar. Entón soprarei e a casa tirarei. Dixo o porquiño. Os tres lobiños non lle abriron. E o porquiño soprou e resoprou e soprou, pero a casa non tirou. Pero por algo lle chaman feroz o porquiño. Trouxo o seu mazo enorme e tirou coa casa. Os lobiños fuxiron polos pelos antes de que a casa lles caese enriba. Estaban tremendo de medo. Teremos que tratar de facer unha casa máis forte. Dixeron. Nese intre viron un castor que estaba mesturando cemento. Por favor, poderías darnos un pouco do teu cemento? Preguntaron os lobiños. Pois claro. E o castor deulles 3 baldes cheos de cemento espeso e pegañento. Así foi que os tres lobiños fixeron unha casa de cemento. Estaban arrematando cando o porquiño feroz pasou de novo polo camiño e viu a casa de cemento que fixeran os tres lobiños. Estes estaban xogando ao bádminton no xardín. Cando viron vir o porquiño feroz, correron dentro da casa e pecharon a porta. O porquiño chamou ao timbre e dixo: Lobiños medorentos, quero entrar. Non, contestaron, a nosa casa non podes entrar. Entón soprarei e a casa tirarei. Dixo o porquiño. Os lobiños non abriron e o porquiño soprou e resoprou, pero a casa non tirou. Pero por algo lle chaman feroz o porquiño feroz. Trouxo o seu enorme taladro e esnaquizou a casa. Os tres lobiños conseguiron fuxir, pero tiñan tanto medo que os seus xeonllos non podían con eles de tanto que tremían. Faremos unha casa aínda máis forte. Dixeron, porque eran moi teimudos. Nese intre viron un camión que levaba barras de ferro, bracas metálicas, arames de picos e pesados cadeados. Por favor, poderías darnos unhas cuantas barras de ferro, algunhas bracas metálicas, arames de picos e pesados cadeados? Preguntaronlle ao rinoceronte que levaba o camión. Pois claro. E o rinoceronte deulles todo iso. Unhas cuantas barras de ferro, varias placas metálicas, arames de picos e algúns pesados cadeados. E tamén algo de plexiglas e algunhas cadeas de aceiro, porque era un rinoceronte xeneroso e de bo corazón. Así foi que os tres lobiños fixeron unha casa moi forte. Era a máis segura e a máis forte que se podía imaginar. Sentíanse tranquilos e completamente a salvo. O día seguinte, como de costume, o porquiño feroz pasou polo camiño. Os lobiños estaban xogando a raiola no xardín. Cando viron o porquiño feroz, correron para a casa e pecharon a porta e os 67 cadeados. O porquiño tocou o timbre e dixo: Lobiños medorentos, de xeonllos tremedeiros, quero entrar. Non, dixeron os lobiños. na nosa casa non podes entrar. Entón soprarei e a casa tirarei. Dixo o porquiño. Pero soprou e resoprou, pero a casa non a tirou. Pero por algo lle chaman feroz o porquiño feroz. Trouxo dinamita, puxo-a xunto á casa, acendeuna e... A casa estoupou! Os lobiños
Case non conseguen fuxir, tremían de medo e chamuscaron os seus rabiños de peluxe. O mellor estamos equivocados nos materiais de construción. Temos que probar algo distinto. Que poderá ser? Nesa intre viron un flamenco empurrando un carretillo cheo de flores. Por favor, podes darnos unhas cuantas flores? Preguntaron. Pois claro. E regaloulles moitas flores. Así foi como os 3 lobiños fixeron a súa casa de flores. Unha parede de xasmines, outra de amarelles, outra de rosas rosadas e outra de flores de cereixo. O teito era de xirasois tecidos e no chan unha alfombra de margaridas. Puxeron ninfeas na bañeira e azucenas no refrixerador. Era unha casiña un pouco frágil, abaneaba co vento, pero era moi fermosa. O día seguinte, o porquiño feroz pasou polo camiño e viu a casa de flores que fixeran os lobiños. Tocou na campaniña da porta e dixo: Lobiños medorentos de xeonllos tremedeiros e rabos chamuscados, quero entrar. Non, contestaron. na nosa casa non podes entrar. Pois soprarei e a casa esnaquizarei. Pero ao collerar para soprar, sentiu o arrecendo das flores. Era maravilloso. E como o delicioso arrecendo lle quitou o alento, o porquiño respirou aínda máis profundo. En vez de soprar, comezou a ulir. Aspirou profundo ata que estivo cheo de doce arrecendo. Entón, o seu corazón tremeu e deuse conta do malo que fora no pasado. Noutras palabras, converteuse nun porquiño boiño. Comezou a cantar e a bailar arredor da casa. Ao principio, os 3 lobiños tiñan algo de recelo, crendo que podería ser unha trampa, pero pronto se deron conta de que o porquiño de verdade era bo. Saíron correndo da casa e puxéronse a xogar con el. Primeiro xogaron a pelota, despois brincaron á corda, e cando todos estaban cansos, convidárono a pasar á súa casa. Déronlle té de ervas e froitas silvestres, e convidárono a quedarse con eles o tempo que quixera. O porquiño aceptou e viviron todos xuntos, felices para sempre. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.